Vamos xogar as bonecas. Esta é a sereíña habitante das profundidades da Ría de Arousa. Di hola, sereíña. Hola, veño do futuro para contarvos como vai ser a nosa vila no 2050. Queredes saber? Boiro atópase na Ría de Arousa, o caladoiro máis rico de Europa. Foi decretada área de protección natural, cunha reserva mariña que envexa todo o continente. Só se permiten embarcacións de madeira para pesca e recreo. Nós, os seres de auga, vivimos nun entorno libre de plásticos e metais pesados, e desde que o goberno protexeu a costa dos verquidos do corredor atlántico, podemos presumir de que o noso mar é un medio sostible e ofrecerá recursos naturais e traballo ás xeracións que cheguen. Por exemplo, hai unha escola de formación profesional para nutrir os 3 asteleiros de Ribeira que existen. Mesmo se recrean embarcacións históricas que veñen visitar de todas as partes do mundo. O mar non é só importante para os sectores industriais, é un gran atractivo turístico, como os nosos ríos, montes e edificios históricos. Conseguimos crear un turismo que non é masificado e respeta o noso patrimonio e entorno. Hai tempo que apostamos por agricultura ecolóxica e gandeiría sostible, de pasto, e así logramos frear o abandono das aldeas. A maioría dos produtos que se consomen son de procedencia local e gran parte do resto de lugares de Galicia. Ningún xove se ve na obriga de emigrar para buscar traballo fora, pois houve un gran investimento en I+D e en formación educativa profesional no viveiro de empresas de Espiñeira. A xente que chega a Boiro tampouco atopa problemas. Trátase dunha inmigración sostible, regulada e segura, e como se traballou nunha boa planificación social, está integrada. Ademais, axudaron a paliar o problema do envellecemento da poboación. E isto da tecnoloxía no futuro é de tolos. A través dun convenio entre a Universidade e a Concellería do Mar, creouse un laboratorio de biotecnoloxía mariña. Mediante sistemas de inteligencia artificial, analizouse a forma de mellorar a acuicultura dun xeito sostible, e os robots facilitan os traballos mecanizados. Hai moitos enxeñeiros e enxeñeiras e persoal técnico traballando nesta nova industria. Todas as enerxías que se empregan en Boiro son limpas, é dicir, renovables, mareomotriz, eólica, solar. Os coches son eléctricos, mas a xente pola vila móvese en bus, a pé ou en bici, e hai aplicacións que valoran en tempo real as condicións do tráfico, alertando sobre picos de contaminación. A poboación está moi sensibilizada e axuda a que na vila se viva ben. A ninguén se lle ocurriría non reciclar. Os montes están moi cuidados e nos últimos anos non houbo ningún incendio. Reemplazouse o eucalipto por especies autóctonas, que son moito menos pirófilas. O cultivo do eucalipto está reservado para áreas protexidas e controladas, no polígono. Todos estes cambios que se produciron en Boiro teñen como consecuencia un ambiente moi bo na sociedade. Boiro é a vila perfecta. Andando a sereíña. Isto sona conto de fadas. A cousa vai ser así. A pesca intensiva e os métodos que se viñan empregando desde sempre acabaron por extinguir prácticamente todas as especies de peixes e mariscos. Non tiveron tempo de adaptarse tampouco á subida da temperatura, e co marcho de plástico nada axudou á súa conservación. Ademais, o mar subiu máis do previsto. O chazo e cabo son agora 2 illas, e as casas de barraña e escarabote quedaron mergulladas. O turismo, a pesca, a acuicultura caeron. Foi a crise do 2040, na que moita xente quedou sen traballo e sen casas. A economía non permitiu manter os servizos sociais e todo corre a cargo da beneficencia, que debe ocuparse dunha poboación envellecida e sen recursos. Cando hai fortes temporais ou tifóns, non se dá abasto. A auga. Cantos conflitos por causa do esgotamento de manantiais. E ademais, a natalidade baixou moito. Boiro está se envellecendo e non hai servizos nin persoal para atender á xente maior. Todo isto por non falar de que a nova liña de costa está privatizada. O mar agora ten dono, como o monte, no que se cultiva extensivamente eucalipto para a nova fábrica de papel da Arousa. E tamén as innovacións robóticas eliminaron moito emprego e enriqueceron aínda máis a certos empresarios, polo que a sociedade está polarizada entre uns poucos ricos e moitísima xente pobre. O problema é global e nin concello, nin goberno, nin UE souberon como afrontalo. Ante a pobreza disparouse a delincuencia.
O único que puido facerse foi suspender o Estado de Dereito, crear leis de prevención e control e investir en tropas especiais de seguridade. Ese son eu, Madelman X. Se es do 2% que pode pagarme, estás a salvo, compañeiro. Isto parece un xogo. Se cadra, non te imaginas boiro nin dun xeito nin do outro. E pensas que seguirá tal e como está. Iso é imposible. Moitos dos efectos do cambio climático xa están aquí e temos que saber adaptarnos. Sí, a tecnoloxía cambia as nosas vidas. Pero que sexa positivo ou negativo depende de nós. Quizáis o primeiro futuro de Boiro parece inalcanzable, pero se buscamos un mellor, por que non o perfecto? Só agora podemos escoller o futuro que queremos. Non xogas cas nosas vidas. Non xogues o noso futuro.